Bo día a todos e a todas. Vamos dar comezo a esta sesión extraordinaria e urxente do Pleno do Concello de Vilalba que ten por obxecto a adxudicación do Servicio de Asistencia no Fogar tramitado de urxencia en procedimento aberto ordinario e cuxa prestación debe iniciarse o 1 de marzo do presente exercicio orzamentario. Como primeiro punto temos que aceptar a urxencia da sesión. Como xa figura na documentación, pois a urxencia ben determinada por a necesidade de adxudicar o contrato para que este canto antes o 1 de marzo en vigor. Así que non sei se algún voceiro quer facer algunha intervención, se non procedemos directamente á votación. Votos a favor? Ben, pois agora, antes do punto segundo, temos que aprobar a inclusión deste asunto na orde do día, dado que non foi sometido á comisión informativa. Por tanto, procedemos tamén a votar a inclusión do punto na orde do día. Votos a favor? Ben, e pasamos, pois, ao punto da aprobación se procede da proposta de adxudicación do Servicio de Asistencia no Fogar. Como teñen todos os concelleiros e concelleiras a documentación á súa disposición e, ademais, pois é un expediente de contratación que xa foi aprobado en sesión plenaria, a información que quero trasladar é que se vai a proceder a adxudicar a empresa Protección Geriátrica SL despois de que fose pois a oferta máis valorada seguindo os criterios recollidos nos pregos. O prezo hora por o que se vai a adxudicar o contrato é 1 céntimo menor do precio hora licitado, é dicir, 20 euros con 18 céntimos IVA incluído. Hai unha proposta por unanimidade da mesa de contratación que propón adxudicar o contrato a favor desta empresa, que é o punto primeiro. O punto segundo é dispoñer os créditos coa distribución nas anualidades que figuran na proposta. Aquí quero facer un pequeno comentario, é que hai un erro na aplicación orzamentaria. Por error, pois, bailou un número, é 231-32718. E, bueno, aparte deso, pois, noméase como responsables do contrato a dúas das técnicos traballadoras sociais do Concello, Eva Paz e María Criado. Non sei se algún voceiro quer intervir. Moi brevemente, bos días a todas e todos. Simplemente dicir que nos estamos a favor da proposta que se trae hoxe aquí. O noso voto vai ser favorable, estamos a favor da proposta da mesa de contratación, nada máis. BNG. Vamos a ver, nos no seu día explicamos que este contrato, como outros, e creo que non se entendeu suficientemente por parte do equipo de goberno, nos non decimos de remunicipalizar este servicio, sino de dar máis oportunidade a que, ao mellor, empresas locais puidaran optar a este contrato. Por lo tanto, a nosa posición vai ser de absternos. Vilalba aberta. Ben, bo día a todas e a todos. O noso voto, por suposto, vai ser favorable. Simplemente unha consideración que creo que non é menor. Esta renovación de contrato, esta licitación non podería ser posible sen a aprobación da proposta de orzamentos que outro día se trouxo aquí a Salón de Plenos e que ambos os dous grupos da oposición criticaron airadamente con diferente intensidade. Por lo tanto, eu creo que o que se fai aquí é un exercicio de responsabilidade e que posibilita que este contrato, que é o meu modo de entender e o do meu grupo municipal, o máis importante, o que nos vamos ter que enfrontar no contexto da legislatura, poida sair adiante. Mais nada e moitas grazas. Ben, respecto ao que comentaba o voceiro do BNG, obviamente as empresas locales de existir terían posibilidades de optar a este contrato en igualdade de condicións e como marca a lei de contratos. Nese sentido, pois, o equipo de goberno non pode facer outra cousa. Sin máis, procedemos, unha vez expostas as posturas dos distintos grupos, a votar este punto, que é a aprobación se procede da proposta de adxudicación do Servicio de Asistencia no Fogar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións?
queda aprobado por os votos a favor do Partido Socialista, o Partido Popular e Vilalba Aberta e coa abstención do BNG. Non habendo máis asuntos na orde do día, pois damos por rematada a sesión e bos días a todos. Que se non quédanos o micro, né? Bueno, dasmolo.